estaba o narrador aquí tamén para que vos vayades enterando un pouco. E bueno, espero que disfrutedes, aínda que é unha morte. Espero que disfrutedes porque unha presentación de sopra que é un pouco pioneiro, que non estivo no desfile, e logo xa a escenificación da morte de sopra, vale? O meu pensamento pode resumirse así. Todos queremos ser felices, verdade? Sí, Sócrates. Pois só poderemos ser felices se somos virtuosos. Sí, Sócrates. E a virtude só se alcanza por medio do coñecemento, ou non? Sí, Sócrates. Se queremos alcanzar o coñecemento, entón teremos que recoñecer que somos ignorantes. A que? Sí, Sócrates. Sobre isto do coñecemento, podo vos dicir que un dos meus mellores amigos, Querefonte, foi ao oráculo de Delfos a preguntar se había alguén máis listo que eu. E o oráculo dixo que eu era o máis sabio. En certa medida é así porque genoida, jotiu denoida. Só sei que non sei nada. No oráculo de Delfos está inscrita esta máxima: noci xautón. Coñécete a ti mesmo. Non estades de acordo en que só o home que coñece as súas capacidades e limitacións pode estar libre de todos os perigos e obstáculos que a vida lle presente? Sí, Sócrates. Coa miña conducta, granxei inimigos. Era de supoñer. Un tipo que che fai preguntas e al final ves que non sabes nada é como mínimo un tipo molesto. Además, no século V a.C., Atenas acababa de sair derrotada na guerra contra Esparta. Entón, nese contexto, consideraron que podía ser perigoso para a xuventude. E xa sabedes o resto, non? Sí, Sócrates. Acusáronme de non creer nos deuses, de introducir divinidades novas, e mesmo de corromper a xuventude. E xa sabedes, pena, morte. Celebrouse un xuízo e fun condenado a morte, en concreto a beber un veleno chamado cicuta. Pude cambiar esta condena polo desterro, pero eu non quise, porque iso sería recoñecer como que eu era culpable. A miña execución retrasouse un mes porque a nave que fora a Delos a ofrecer sacrificios ao deus Apolo se retrasara, ainda non chegara, de modo que non se podía executar ninguna condena, así que tive que esperar no cárcel.
Durante este tempo, os meus amigos elaboraron a miña fuxida e mesmo subornaron ao carceleiro. Pero eu non quise fuxir, senón que decidín acatar a lei. Sócrates vai secar as butacas e senta tranquilo. Rodéalo os seus discípulos. Son dous os autores importantes que nos transmitiron a morte de Sócrates. Un historiador de nome Xenofonte e un filósofo chamado Platón. Ambos foron discípulos seus, aínda que ningún dos dous estivo presente o día da execución no ano 399 a.C. O primeiro deles, Xenofonte, contanos a morte de Sócrates na súa obra Apoloxía de Sócrates, da que vos imos representar un fragmento moi curto a continuación. Vemos a varios discípulos de Sócrates rodeando e chorando. Que é isto? Sócrates está sentado e tranquilo. Mira para eles e di: que é isto? Agora nos poñedes a chorar. Acaso non sabedes desde que nacín estaba condenado a morte pola natureza? ¿Preferirías entón, queridísimo Apolodoro, verme correr justamente? Sócrates sigue corriendo. O segundo autor, o filósofo Platón, conta a morte de Sócrates nun dos seus diálogos, o Fedón, de do que nos imos representar tamén un fragmento. Nel, vemos a Sócrates sentado e rodeado de varios discípulos. Está falando das súas cousas cando entra o encargado de administrarlle a tributa. Dalle a copa e Sócrates bebe. Mentres bebe, o encargado mira para outro lado. Non quere ver. Cando acaba de beber, o encargado dille: agora, Sócrates, pasea un rato, e cando notes que te pesan as pernas, déitate boca arriba. Sócrates fai o que lle di. Pasea un pouco e di: xa me pesan as pernas. Deítase boca arriba. O encargado chegase a él e comeza a palparlle os pés, a apretarlle con forza e pregunta: sintes algo cando apreto? Non. A continuación, o encargado fai o mesmo coas pernas e diríxese a nós e dinos: vai se quedando frío e rígido, cando te chegue o corazón, entón expirará. Cúbreo cunha tela. Ao cabo dun rato, Sócrates descóbrese e di: Critón, debemoslle un galo ao deus Asclepio, así que págallo e non o descoides. Sócrates volve a cubrirse coa tela. Así se fará, mira se queres algo máis. Sócrates xa non responde, segue un estremecemento. O encargado o descobre. Sócrates ten a mirada ríxida. Ao velo, Critón cerra a boca dos ollos. Este foi o fin que tivo o noso amigo, o millor dos homes, que entón coñecimos en modo moi destacado o máis intelixente e o máis xusto. Baja la música, si se acabó, baja la música.